Benvidas e benvidos ao Centro Xove de Creación Cultural. Eu son Suso, son parte do equipo de persoas que traballamos aquí para traervos unha proposta moi interesante para a mocidade de Compostela. E se cada me diredes, é que eu non sei o que é o Centro Xove, non pasa nada, para iso é este paseo virtual. Mirad, aquí imos a coller os locais municipais de ensaio, imos a ter un estudio de grabación. Temos esta sala, que está super ben equipada, coa que imos a lanzar eventos, concertos, coa axuda de quen? Do noso técnico de son, Ángel. Bueno, ese non é Ángel, Ángel está aí grabando coa cámara, pero xa o coñeceredes, que é un tipo majísimo, de gran profesional. E, bueno, en fin, dicimos que imos a facer formacións de música. Bueno, que sí. Que o Centro Xove é máis que iso, vale? Bueno, eu son María e son animadora sociocultural do Centro Xove. E claro, Suso vai polo seu lado e publicita os locais de ensaio, ou onde vamos a facer os conciertos e tal, pero é que o Centro Xove é algo máis que iso. O Centro Xove é un espacio sociocultural tamén, onde queremos apostar polas vosas ideas e somos por e para vos, vale? Queremos apostar por unha formación en línea e virtual. Outra cousiña, estamos dando unha volta á nosa biblioteca, vamos a ter unha aula de informática e cando todo isto remate queremos lanzar o hashtag Centro Xove Reconecta, vale? E aí vamos a facer realidade todo isto gracias a profesionais como Que susto! Suso, é o vídeo. É o vídeo promocional. Vale, eu son Xavier Mera, supoño que María xa me presentou. Hola María. Eu son o profesor de técnica vocal e máis o director Dr. Almásigue, residente aquí. Estarei xunto con Miguel. Hola Miguel. Dirixindo e facilitando todo o talento musical das bandas locais, dos locais de ensaio municipal. Cal é o sentido principal? Acompañarvos no vosso proceso de profesionalización, no caso das bandas que se queiran profesionalizar, e encher un oco formativo na cidade para logo redirixirvos cara a outras institucións ou escolas, no caso de que querades seguir formándonos máis alá da nosa propia oferta formativa. Nada máis, espero que disfrutades deste paseo virtual por Centro Xove e o concelleiro. Hola Xavier, que non estades fartos da pandemia? Eu tamén, cando termine isto, a colgar as máscaras e a empezar a tocar, Veña, pero empezade, Hasta logo.